moi cómodo, Virginia Torres está aquí con nós. Moitas ganas de facer deporte non se lle ven, eh? Non, pero de falar de cousas serias é que increíblemente ela ven a falar de cousas moi serias, danos uns consellos maravillosos. Agora toca falar precisamente desa enfermidade que anunciaba Silvia. Moitas veces non somos conscientes ata que de repente temos unha fractura, unha rotura e dignos que temos pois os osos brandos. Entón, Virginia pode nos aconsellar moitísimo para dicirnos que tipo de exercicios podemos facer para potenciar a creación de oso, pero isto vai nos explicar ela, que hoxe está aquí para iso Se o justamente. exercicio é estar tumbado, eu de acordo, eh? Non. Hoxe estou aquí para que moita xente da que está na casa vendo o programa se sinta identificada con este xesto. E os espectadores seguro que algún tamén, que fan así. Mima, e botan unha hora para levantarse. Sempre digo, notas que vas cumprindo anos... 5 minutos para arrancar, non? E non é só por falta de músculo, verdade? Non. Hoxe vimos a falar da osteoporose. É verdade que é un tema moi serio que afecta a 3 millóns de persoas en España. Dos cales, 80% son mulleres. E dos cales, a maioría da xente non sabe nin que a ten porque lle chaman a enfermidade silenciosa. É unha enfermidade que non doi, ao principio non doi e bueno, pois pasa desapercibida. Tampouco hai medios nin sinais para que che digan oye, pois tes principios de osteoporose. Pois hoxe veño aquí para darvos esas sinais. Si tes a vos na casa ou a túa nai xa ten unha certa idade, atentos a estes síntomas para que percidades se a vosa avoa ou o voso avó xa ten estes síntomas. Un deles que lle chaman é esa chepa, esa maneira de encorvar. Non vedes que a xente maior empeza a sacar esa chepa? Chámase xiva dorsal. Esa xente maior que de repente saca a chepa e diste sinal de que pode ter osteoporose. Outro dos síntomas é que parece que perden estatura. A miña avoa parece que perdeu 15 centímetros. Pois ese é outro dos sinales da osteoporose. Aí está. Como se pode crear? Ademais tamén, crónico é o que acabo de facer. Cóstalle levantarse da silla, do sofá, da cama pola mañán. E o último é un dor de costas crónico. Vale? Entonces, hoxe vimos aquí para falar un pouco de cal é a verdadeira medicina, cal é a verdadeira receta para paliar a osteoporose. Pero a gran pregunta é, a osteoporose ten cura ou non? E esta é unha pregunta que me fan moi a menudo clientes. A verdade é que a osteoporose é unha enfermedade que non ten cura, pero a gran noticia é que ti podes paliar os síntomas casi por completo e levar unha vida completamente normal, pero hai que ter en conta as 3 pautas que vou a dar hoxe. Podes ter calidade de vida. Completamente. Aí está. O sea, non se pode curar, pero ti, por exemplo, miña nai, que ten osteoporose, cunha serie de consellos de alimentación, de suplementación e, por favor, de deporte, pode chegar a ter unha vida completamente normal. Entonces, que non se desespere a xente que ten osteoporose e, por favor, a xente que este vendo o programa, atento a eses síntomas que acabo de falar e que colla nota. Claro, é o que che quería preguntar, se é máis importante a alimentación ou o exercicio? Para mí son tres cousas, porque hoxe vou engadir a suplementación, porque é a osteoporose. Entonces, primeiro vamos a falar. A osteoporose é que o oso por dentro perde toda a súa densidade, a súa masa, e volvese poroso, frágil, débil, dai o risco de fracturas. Non é unha caída normal. Unha persona con osteoporose se cae, hai un risco moi grande dunha fractura. Nos caemos e, bueno, a mellor un moratón, pero con osteoporose a cousa é grave. Entón, vamos a facer un test en directo que todo o mundo dende a casa, vamos a facer. A ver. E vamos a... Ollo comigo, eh? Primeiro, este test é un test que se fixo no 2023, atentos ao nombre. Short Physical Performance Battery. Costoume pensalo, eh? É do 2023 e trata 3 cousas que todo o mundo dende a casa pode detectar o seu nivel de osteoporose e ver o riesgo de fractura. Vamos co equilibrio. A ver. Vamos a colocar os pés na línea dos ombreiros, bien? E o primeiro de equilibrio é que hai que estar 10 segundos cos pés xuntos, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O seguinte traslado o pé un pouquiño máis pa diante, en línea recta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora cruzo diante do outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Mira outro como se vai. 7, 8, 9, 10. Está a cousa chunga por aquel lado, eh? Nesta primeira prova de equilibrio, si nesa última posición balanceácheste ou caeches antes dos 10 segundos, é unha sinal.
Ah, amiga. Sinal de que... A Podedes ver, o público que se está intentalo, rindo moito. Sí, o público pódese Todos poñer a de pé. probalo, veña, veña. Mira o señor ese como se ri. Veña arriba. Vale. Veña arriba. Un Luis A ver. Enrique. Vamos co seguinte. É ver. unha proba que vai a tratar o nivel da forza da potencia das pernas. E necesito todo o mundo diante da cadeira, vale? Temos 11 segundos para cas mans entrelazadas na liña dos sombreiros. Primeiro fago eu, non o fagades, Xa vale? estou Mirade. canso, Hai que, durante 11 segundos, sentarse e levantarse 5 veces, pero só tedes 11 segundos. Hai que dar velocidade, pés separados. Repito, sentarse, levantarse 5 veces durante 11 segundos. Estades listos? 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, Nós non 4, temos silla, nós non 5, temos que 6, facelo, Luís. 7, 8, Que nos 9, ten que sentarse. 10, 11. Alguén fexo as 5 nos 11? Para, habría que Este señor contaros. non, este señor non, non fixo, non. Pois esta é outra das probas para ver o nivel de xa exagerado que ten osteoporose e a probabilidade de que teña unha fractura. Hai unha máis que é trazar 4 metros na casa e tes 5 segundos para camiñar esos 4 metros. Se non fas os 4 metros dentro dos 5 segundos é outra das sinales de que a osteoporose xa está nunha fase complicada e o risco de caer e de fracturarse alto. Pero imagino que estas probas dependerá un pouco tamén da idade, non? A ver, eu aquí Sí, perdín o equilibrio, Claro. teño 29 anos aínda, son un chavalito. Bueno, digoche unha cousa, Sí. a osteoporose pode ser tamén ten un componente genético. Por eso vos dicía que é unha enfermedade silenciosa. Claro, claro. Que recomendo eu para a osteoporose? Para min, a miña receta, a receta da vida, son 3 cousas. Vamos a falar primeiro da alimentación. A alimentación é na que cambiar por completo. Hai que empezar primeiro por unha alimentación alta en proteínas, foco ás carnes e foco aos peixes, vale? A outra parte sería introducir o calcio mediante os alimentos, que aí temos pois, a leite enteira, os yogures griegos, as améndoas, o brócoli, os bocoróns, as sardiñas, o sea, en Galicia temos un amplio contido de alimentos que teñen calcio. E por último, a vitamina D. Cando vexades un raíño de sol, por favor, 15 minutiños na man son suficientes, porque o calcio, sin a vitamina D, non se absorbe. Claro. Bien, entonces aí entra o segundo punto da receta, a suplementación. Sabedes que en Galicia a maioría da xente ten carencia de vitamina D? Totalmente. E é por algo, porque os nosos meses de inverno, bueno, escasea un pouquiño o sol. Apretan. Sí. Entón, a miña parte hoxe, que mira que nunca recomendo suplementación, no caso de xente con osteoporose sí que a recomendo. E van a ser 3 cousas. Non vale solo con ir ao médico que che digan toma calcio. Non. Hai que tomar un suplemento de coláxeno con magnesio. Ese é o punto número 1. Punto número 2, vitamina D3. E o último, vitamina K2. O sea, con eses 3 e ca alimentación que vos digo xa levades 2 puntos para ter unha calidad de vida altísima. E a última, por favor, é o exercicio de forza e impacto. Que di, como impacto se eu teño osteoporose? Sí, porque o oso está formado o 70% por mineral, que é calcio e fósforo, e o 30% con coláxeno. Bien, o oso é un oso vivo, pódese regenerar ata o final dos teus días, porque está vivo, pero se non recibe estímulo, o sea, se eres unha persona sedentaria, e o teu oso non recibe estímulo, onde se vai a regenerar e nutrir? Pero con deportes de impacto, a que te refires? A boxeo, que o Agora vimos te explica. antes? Aí vamos. Entonces, hoxe vou a mostrar 5 ejercicios, dentro deles que tamén hai impacto, para fortalecer e poñerse moi fuertes e ter unha boa calidad de vida a largo prazo con osteoporosis. O primeiro van a ser con 2 mancuernas que tedes na casa, se non váleme 2 botes de leite, 2 botellas de agua e vámonos a apoiar encima dos sombreiros. E cas pernas separadas 12 veces quero que vos sentedes e vos poñades de pé. Pero fixade o que fago nos pés. Eu, para subir, fago forza nos pés. E isto xa é un impacto. É como se fora unha descarga eléctrica que sube polas pernas para nutrir esa densidade ósea. Entonces, 12 veces, sentaste, puxas e subes. Ese sería un. O siguiente, vamos a utilizar unha banda, como esta que podedes atopar en calquer lugar de complementos de deporte, que a vamos a colocar en riba das rodillas. E vamos a utilizar, por exemplo, neste lado, mira, apoiándome en ti, podes utilizar unha parede, a mesma escoba, e vamos a fortalecer as caderas, unha abducción lateral. Este no cello ni línea do ombreiro e taca. Vamos a decirlle esta cadera. Ponte dura que eu non me quero volver a caer. Claro. E o siguiente,
poñedes vos de espaldas, as dúas mans na parede, e o señor glúteo, que tamén me ten que axudar para aguantar o equilibrio, vamos a dar candela a ese glúteo aí arriba. Temos claro este? Vamos ao exercicio xa, que sería o número 4, que é de equilibrio. Eu estou me cansando xa só... No, é que hai un estudio que avala que se pode mellorar. No, está completamente evidenciado que con suplementación, alimentación e entrenamento de forza, osteoporosis, ata logo. Bien? A ver ese seguinte exercicio. logo. Ollo, o equilibrio. Más na cintura. Elevas unha rodilla a 90 grados. A ver, E tesme que aguantar A ver, aquí arriba de este público. A ver, público, veña, queremos veña. vervos Que interactuar, estáis moi quietiños. Marco tempo, marco tempo. No, imos ali, sentámonos, non, veña para arriba, veña para Pernas arriba. separadas, veña para arriba. todo A mundo ver, arriba. como é Aí. iso? Como é iso? Aquela non Aí, se aí. levanta porque sabe que o equilibrio mal. Aí. Pernas separadas. Aí. Pernas separadas, más na cintura. Vas a levar o peso Movimiento a perna sexy. de apoio e levantas unha perna arriba a 90 grados. Como vai? 1, 2, 3, 4... Carai, vamos a outra. Ai, ala vai Antonio. Parece que Levámola ao costa, outro lado, levantámola, levamos o peso do corpo a outra perna e subimos a 90 grados. 1, 2, 3, 4, 5... E ala vai. Bien? Claro. E vamos co último, que para min sería o máis importante. É darlle ao corpo que vos dixen antes. Un latigazo, quietos todos aí. Non lle ter medo a este ejercicio. Vamos a levar o peso do corpo a punta dos pés. E vamos a bater cos talóns moi fuerte no chan. Mirademe primeiro. Bum! E sentide como que é unha descarga eléctrica que ven polo corpo. E vámoslo a facer 3 veces. Elevamos talóns e fuerte ao chan. Bum! Sentides a descarga? Arriba. Con E canto- 2. Con cantos anos se pode facer isto? Cos que queiras, porque todo este ejercicio pódese adaptar. Si non podes cas mancuernas, bueno, podes tirar agarrando pois a unha escoba ao lateral da silla. Tes Estupendo. opcións en todo, equilibrio, apoiándote á parede. Este mismo exercicio pódese facer apoiando a parede. E para min, o último sería obrigatorio, é que non hai un porqué, no. É camiñar 30 minutos ao día. Paréceme fundamental na fase de osteoporose. Entón, os exercicios de forza, o exercicio de impacto e seguir camiñando para estimular, pareceríame a clave. Pero claro, camiñar pode ser un camiño así pachorro ou hai que ir a algunha velocidade en concreto. Fixadevos que no test de antes dixenvos que se eu marcaba 4 metros, A ver. tiña 5 segundos para A ver, facer a os que 4 ritmo hai que metros. camiñar? A ver, ponos un exemplo Pero práctico. vamos a ver, ti imagínate que tes osteoporosis e o teu abuelo, que ten 80 anos. Como ves a teu abuelo camiñando 4 metros? Non, xa, bueno, Pois camiñando aí así sí. máis lento. Ahora, ca túa edade, que queres previr, é un ritmo Ritmo bon, xeitoso. non? Sí, Claro, ritmo xeitoso. claro. Ten conta que a mí interésame que haxa impacto. Que vas pola horta... Impacto. Vente comigo. Vamos pasear. Ben, non? Roubecha. Sí, señor. Moi ben, moi ben. Mira que ben. Damos aquí a volta, sorrimos, e xiramos. Ai, sí, ai, mira. A ver, un impacto. Onde está aquí o impacto? Elevades impacto está no ben que estamos pasando. elevades talóns e golpe pochan. Aí Maravilla. sí. Ala. Estaría ben aproveitado.